Máis de 300 competidores daránse cita na décima edición da BTT Ría de Noia que se celebrará este domingo. Sairá ás 9 da mañá da Esplanada de la Barta. Se vai a celebrar este domingo día 3 de marzo a partir das 9 da mañá con saída desde a zona de la Barta. É unha prova que vai contar con casi 300 inscritos que temos agora mismo e que organiza o Club Toxo. Haberá dúas modalidades, unha de 25 km máis asequible e unha distancia longa de 45 para os máis experimentados. Temos dúas modalidades, unha modalidade corta de 25 km e unha máis larga de 45. Un máximo de inscripcións de 400 participantes, que creo que a día de hoxe xa rondamos os 300, como ben decía o meu compañeiro, e decir que as inscripcións están abertas na páxina de galiteaming.com ata as 12 horas pois de mañán. Os dous percorridos discorrerán por enclaves naturais de gran beleza e parte do trazado do camiño Portus Apostoli. Correremos todos os montes do concello de Noia, tirando cara a parroquia de Ro, polígono industrial, Orro, volvendo polo camiño do Portus Apostoli de volta hacia la Barta. Son recorridos bonitos, exixentes, e ao mesmo tempo que deixan disfrutar de todo o río Tambre, todo a súa entorna, e distintos puntos que observan toda a ría de Noia, con unhas vistas moi bonitas. O remate da prova, os participantes disfrutarán dun xantar de confraternidade na carpa instalada na zona de la Barta.